Ás 4 desta madrugada saltaron as alarmas na rúa do Freixo de Ribadumia por motivo dun gran incendio que afectaba a un vehículo. Garda Civil e bombeiros do Salnés desprazáronse ao lugar e atoparon unha furgoneta incendiada xusto diante do taller Motonova. O dono do establecemento chegou ao redor das 4:30 ao lugar e o lume aínda estaba moi vivo. Os bombeiros conseguiron controlar e reducir o lume, e unha vez rematado comenzaron as primeiras investigacións. Segundo explica o propietario do vehículo e do taller, as forzas de seguridade aseguráronlle que o incendio fora provocado. O propietario, en declaración ao canal Rías Baixas, tamén explicou que a furgoneta estaba en perfecto estado, que non era un vehículo vello nin que tivera problemas como para incendiar de repente. A incidencia do lume queda patente nas imaxes, onde pode observarse como deixou a furgoneta esnaquizada e afectou de maneira considerable a fachada do edificio. Segundo indica o dono, o lume queimou a pedra exterior e parte da porta, rompeu a fiestra e provocou danos no interior. Unha moto sufriu importantes queimaduras na zona traseira. O chan derretiuse nalgunha zona e, por motivo do fume, algunhas motos están oxidando. As primeiras investigacións sinalan que o lume foi intencionado e a Garda Civil xa traballa en atopar os culpables. O primeiro sospeitoso é unha persoa que días antes ameazou ao propietario por WhatsApps. Segundo explica este, as ameazas chegaron por motivos persoais.